Polo tanto, mañá non teremos clases, pero será un día informativamente quente, entre outras cousas porque mañá está previsto que se celebre en Santiago, será a primeira hora da mañá, esa xuntanza entre os membros de distintas asociacións veciñais, xa saben vostedes por aquelo do Plan Xeral de Ordenación Municipal e a Consellería de Política Territorial. Lembramos precisamente o que nos contaban aquí fai un par de días sobre esa visita e os obxectivos que se pretenden. Básicamente, coñecer a situación do plan e ao mesmo tempo as alternativas para o rural. Creouse unha comisión de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de 8 persoas e o lunes ás 8 da tarde vamos a preparar pois a xuntanza, é dicir, para o que vamos a o que llevamos a expoñer, como llevamos a expoñer, levaremos unha copia das alegacións que presentou en conxunto as asociacións, por eso a premura de presentar as alegacións. Ou algunha asociación que me dixo, hombre, podestes esperar que nós tamén, dixen, pero é que queríamos levarlo a Secretaría Xeral do Urbanismo, para que viran a nosa postura.